que iba a ser o novo hospital de Vigo. Creo que o dixen na primeira... Se non era así, es que esquecín de dicilo, pero creo que sí. Hai unha condición necesaria para construir algo, señora Buza, é os terreos. No día de hoxe temos 3 propostas para a ubicación do CAR do Morrazo. A última proposta que os concellos nos pasan foron a visita dos terreos co alcalde o día 19 de outubro en Cangas. Entonces, cando os técnicos empecen a valorar hasta ahora 3 propostas que existen, porque son divergentes, hai distancias, hai superficies, pois empezaremos a valorar o proxecto. A superficie aproximada do centro son 10.000 metros cuadrados. Todo depende se se integra o centro de saúde, se non se integra, como é o parking, unha serie de cousas que máis difiren se unha sea unha parcela ou sea outra. No programa funcional do centro do Morrazo aparece reflexado a carteira de servicios. O sea, podo leer, se quere. Vamos. Nos servicios médicos estarían cardioloxía, endocrino, digestivo, neumoloxía, neuroloxía, medicina interna. Como servicios quirúrgicos, cirugía general, dermatoloxía, xinecoloxía obstetricia, oftalmoloxía, otorrino, uroloxía. Aparte desto, tendría un área de diagnóstico diferenciando 3 partes principales, unha alta tecnoloxía, outra parte de ecografía e outra a radioloxía digital. E unha terceira parte, por así decirlo, a parte dos servicios comunes, que serían a parte das probas especiais, endoscopia. Dependendo de como sexa o terreo final, que repito, ainda fai uns días que nos presentaron a última proposta, pois así empezaremos a facer o proxecto arquitectónico. Primeiro o anteproxecto, seguramente, e despois o constructivo. Me pregunta como imos financiar eso? Pois cando teramos os costes reais de todo eso, decidiremos como se vai financiar, porque antes non lle podo decir. O que si lle podo decir es que vamos a facer, e vamos a plasmar outra infraestructura real, non un cartel, nin nada de eso, nin unha idea, nin nada, outra infraestructura real, pois na infraestructura sanitaria galega, que será, pois, veraz, será objetiva. Vale? Moitas gracias. Moitas gracias, señor director xeral. Moitas gracias pola súa presencia nesta comisión e, esgotados os puntos do orden do día, erguese a sesión. Un momentiño, por favor, simplemente, dende o Grupo Parlamentar do PSDG-PSOE queríamos solicitar a transcripción dunha iniciativa debatida hoxe nesta comisión. máis exactamente a resposta dada pola secretaria xeral técnica da Consellería de Sanidade á pregunta número 60.